A rapidez do lume que asolou a Serra do Barbanza diminuíu os danos no chan. O Concello do Medio Rural e os alcaldes da Mancomunidade de Barbanzarousa analizaron os danos do incendio e tratáronse medidas para previr as lapas. O pasado xoves, día 4 de agosto, comezou na parroquia de Cures, en Boiro, un lume que asolou en 5 días máis de 2.200 hectáreas na Serra do Barbanza. O paso das lapas deixase ver na paisaxe de Ribeira a pobre Boiro. E despois de que os equipos de extinción o apagaran por completo a semana pasada, o conselleiro do Medio Rural, José González, reuniuse cos alcaldes dos concellos que forman a mancomunidade de Barbanza-Arousa. Na xuntanza celebrada onte, que se estendeu máis de 2 horas, tratáronse 27 puntos, entre os que destacan as medidas paliativas. As actuacións necesarias para todos os danos que causou o incendio, pois tratar de porlle solución a medida do posible. E aí empezamos falando da restauración ambiental, onde xa falamos algunha vez que as novas son bastante boas, nese sentido, porque o incendio foi de gran extensión, pero a rapidez co que se trasladou, co que se transmitiu, as chamas, pois tamén provocou que non se afectara a estrutura do solo. A vegetación vai a rexenerar bastante rápido, en principio. Donde había arbolado, as árboles manteñen a súa folla, co cal van a reter bastante a chuvia na súa caída. Medio Rural porá a disposición dos concellos afectados o material preciso para soster o solo onde se xa máis perigosa a erosión do terreo. Tamén se puxo sobre a mesa a posibilidade de habilitar por parte da Xunta novas liñas de axudas para os afectados polo lume. Que eso é o que teñen pensado, según nos dixo, e aí nos fixemos un pouco a proposta tamén de si poden ser con efectos retroactivos, é dicir, que tanto pois, a mellor comunidade de montes, o concello, etc., as infraestructuras danadas se podan reparar xa e que despois poden justificarse con posterioridade. Eso nos permitiría ir adiantando o traballo, que algún xa houbo que facer de maneira imperativa, como foi o de restablecer o abastecemento de agua en algúns núcleos. Por lo tanto, esperemos que exista esa posibilidade. Nos aclarou que, en ese caso, debería de estar claramente justificado. Polo que debe haber un informe técnico no que se avalíen os danos. As comunidades de montes tamén pediron un cambio na xestión da madeira queimada e aproveitable, para que non perda o valor. Afondouse tamén nos danos concretos por cada concello, recibindo unha resposta favorable por parte do titular de Medio Rural. Outra das cuestións nas que máis fincapé se fixo foi na prevención. E fala dun plan de xestión integral de toda a serra, incluindo incluso comunidades de montes que non sufriron o incendio neste momento, pero que poden sufrir no futuro, que están en risco no resto no que queda de verán e que sufriron outras moitas veces. Non? Por exemplo, o Concello de Rianxo, neste caso, non foi afectado, pero fai poucos anos, pois sí que tivo unha gran superficie queimada, donde se propondrán medidas que intenten frear o avance do lume cando se produza, porque temos que dar por feito que o lume vai a poder producirse baixo moitas circunstancias, intencionadas ou non, accidentes, etc., e hai que estar preparados da mellor maneira posible. Como a colocación de cortalumes máis eficaces, máis puntos de toma de agua ou pastizais que freen o avance do lume, entre outras. Antes de que remate o mes, o Conselleiro do Medio Rural manterá unha nova reunión cos dirixentes dos concellos na que tamén participarán as comunidades de montes veciñais.